Inquietante este lugar. Estou en Ribeira de Piquín, concretamente no lugar dos Vaos, e na igrexa de San Xoán dos Vaos. Podría ser unha igrexa máis das que hai na nosa Galicia, non? Pero esta, aparte de que está enclavada aquí nun meandro que fai o río Rodil, que é un afluente do Eo, ten unha peculiaridade. Bueno, hai máis igrexas con este tipo, podíamos dicir, de ornamentación. E cando digo ornamentación, non sei se se está vendo xa as miña espalda, nun lugar, nesta especie de porche, que ten na fachada da igrexa, nun lugar que nunca dá a luz directa, nunca iba a pegar o sol directamente. Hai 5 calaveras, 5 cráneos. É desconcertante, verdad? Porque, bueno, algunha vez xa mirastes algún abandono, mirar algún cementerio que quedou esquecido, ver restos, non? Pero non, este non. Este é que os puxeron aí, como expostos, verdad? Para que serviran de exemplo de algo. Dicen que aquí houbo un mosteiro da Orden de San Xoán de Malta. Dicen que podían ser monxes dese mosteiro. Pero tamén dicen que podían ser persoas que foron executadas por haber cometido algún delito. Incluso, na lenda se dice, como aquí o río Rodil fai un meandro, a iglesia como se estuvera nunha illa, supuestamente os que se justiciaban se tiraban aí abaixo, e cando quedaba solamente xa o esquelete, que xa había descomposto totalmente o corpo do ejecutado, se traía o cráneo e se poñía aquí. Iso é o que dicen as leyendas. Desde logo, é realmente inquietante da maneira que está, cunha ventana que ve aí o río Rodil, que vería o barranco, e, bueno, vos deixo aquí a curiosidade. Non sei se se miran ben, pero aí temos estes 5 cráneos. Desconcertante. Bueno, marcha a facer faltas. Gracias por seguirme, e se alguén sabe algo máis, que o conte, así enterámonos todos. Hasta logo!